Ribeira puxo en valor os oficios mariñeiros da man de expertos, puxose sobre a mesa a dificultade que hai nalgúns labores de garantir a transmisión xeracional, como no caso das redeiras. O Centro Cultural Lustre Rivas acolleu na tarde de onte unha xornada protagonizada polos oficios mariñeiros. A actividade é realizada grazas á colaboración do Consello da Cultura Galega e do Concello de Ribeira afondou en diferentes aspectos. Expertos deronse cita para afondar na historia e nas características de diferentes traballos vencellados ao mar. Para o Concello de Ribeira é un orgullo, é un placer poder colaborar co Consello da Cultura Galega e precisamente que a primeira xornada sexa referente ao ámbito do mar, pois que mellor, non? Nun concello que vive directamente vinculado co sector marítimo. Sabedes todos e todas que Ribeira é sinónimo de mar, non? Estamos falando dun concello que é un dos portos de baixura máis importantes de toda Europa, pero que ademais, ao longo dos seus séculos de historia, as actividades tradicionais relacionadas co sector do mar foron o seu emblema. Ribeira naceu ao lado do mar, ao lado dun río, e, por tanto, sempre estivemos vinculados mirando ao mar e a raíz das embarcacións tradicionais e despois coa industria da salgadura e da conserva, pois chegamos a ser o que hoxe somos, non? A presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez, destacou a colaboración co Concello ribeirense e afondou na importancia de poñer en valor estes oficios tradicionais mariñeiros. Levamos moito tempo defendendo que a cultura é a cultura galega de todos os territorios que habitamos os galegos. O que significa non somente toda a Galicia, sino que tamén significa os espazos exteriores en que habitamos os galegos. A veces espazos algo inestables por móviles, como poden ser os barcos que navegan polo mundo. Por tanto, todos os territorios e todos os hábitats. Entón, esforzámonos moito en facer ver que en calquera lugar de Galicia, mesmo vilas de tamaño medio, como pode ser Ribeira, pero tamén nas cidades como Vigo, pero tamén en aldeas como Bretoña, hai cultura galega, cultura que hai que mostrar, cultura que hai que recoller. Recordou que Galicia non só é agrícola e gandeira, senón que tamén é mariñeira, algo que hai que visibilizar. A cultura mariñeira que é importante tanto pola parte material como pola parte inmaterial, non? Que nos interesa pola pesca e a navegación, que nos interesa pola economía e a industria, que nos interesa pola nosa contribución ás descobertas do mundo, que nos interesa tamén porque hai unha parte antropolóxica e inmaterial que está aí, pero tamén nos interesa pola lingua. Eu creo que conforme vou tendo máis anos, aínda me vou esforzando máis en que cando escribo busco tamén usar as nosas metáforas e as nosas expresións da beira-mar. Unha das partes destacadas nesta xornada foi o patrimonio inmaterial vencellado á cultura mariñeira. No patrimonio cultural inmaterial as comunidades son fundamentais, as comunidades son aqueles que crearon esa manifestación, esa realidade do patrimonio inmaterial, que a desenvolveron e que transmitiron e que a manteñen. E sin esa comunidade que manteña ese patrimonio como algo vivo, pois ese patrimonio se perde, desaparece e non deixa de ser tal. O programa contou con diferentes intervencións, como Adelino Lema Bouzas, do Padroado do Museo do Pobo Galego, que explicou a relevancia cultural dos oficios do mar. Manuel Chaín Pérez, da Xunta de Galicia, detallou a protección legal do patrimonio cultural inmaterial. Gerardo Triñanes Fernández, de Asteleiros Triñanes, puxo en valor a carpintería de Ribeira como ben de interese cultural recoñecido. E Rosa María Pardo Campaña, presidenta da Asociación de Herdeiras do Cerco de Portosín, compartiu as dificultades para garantir a transmisión xeracional dun oficio que carece de recoñecemento oficial como patrimonio inmaterial.